Ola, estás pensando en estudar FP básica e non tes claro por cal decidirte? No IES Plurilingüe Antón Losada Dieguez da Estrada temos un ciclo moi interesante e particular, xa que che abrirás portas a dúas familias profesionais, Administración e Xestión e Informática e Comunicacións. É un ciclo moi práctico e ameno, e con moitas posibilidades laborais. Bótalle un ollo, ségueme. Neste ciclo aprenderás contidos básicos de montaxe de equipos, a sustituir componentes avariados ou consumibles de PCs e impresoras. Serás capaz de mellorar o rendemento do teu PC mediante sinxelas técnicas de mantemento, así como de solucionar os problemas de software máis habituais. Tamén aprenderás como funciona unha rede de datos e telecomunicacións, diferentes tecnoloxías mediante cableado, como a fibra óptica, ou inalámbricas, como o 5G. Coñecerás como traballan os técnicos informáticos, aprenderás a utilizar as mesmas ferramentas que os profesionais da informática para facer deseño de redes, instalar un sistema operativo ou clonar un disco duro. E se o que buscas é aprender a utilizar ferramentas tan útiles como follas de cálculo, edición de texto ou bases de datos, este tamén é o teu sitio. Aprender a utilizar correctamente estas ferramentas ofimáticas non só será útil no teu día a día, senón en calquera traballo que desempeñes. Ao final do segundo curso, nun período de prácticas de 2 meses aproximadamente, poderás aplicar todo o aprendido nas empresas do sector, tanto facendo labores de reparación e instalación de equipos como labores administrativas. E recorda que unha vez terminado o ciclo, poderás convalidar o título da ESO e acceder a un ciclo de grao medio sen necesidade de proba de acceso, como por exemplo ao de xestión administrativa, ou o de sistemas microinformáticos e redes. Este último poderás facelo no propio centro. Pois xa viches a boa pinta que ten, non o penses máis e solicítao.